My name is Nina Shevchikova. Originally I'm from Slovakia. I'm an illustrator and a designer. So I am here participating in this beautiful project, this Xacobeo Efímero. I very much love to mingle with people and talk about the local customs, the cultures, and this is something that always inspired me, and probably it's the reason why also I left my country to go and explore the world and the people and the nature. Yeah, that's it, I guess. Son Sara Guerrero, vou participar como actriz no Efímero, vou presentar a miña performance Raigame, na que eu comparto cos espectadores e espectadoras a miña historia familiar, levoos comigo a unha viaxe a través do tempo. Trátase justamente de compartir o espazo e reflexionar un pouquiño sobre como os lugares inciden na nosa vida, no noso percorrido vital, e estou moi contenta de formar parte deste proxecto e agardo que vos guste. Moi boas, eu son Sara Carrasco, o meu nome é Silvia e formo parte da cooperativa 13 grados, dende a que o que queremos é amosar a beleza e a riqueza que hai nas nosas augas, pero tamén a importancia da súa conservación. A nosa participación neste proxecto de Efímero pasa un pouco por ofrecer unha perspectiva un tanto diferente, non, dos camiños e das viaxes, porque ímonos somerxer a outro lado da superficie. Tamén baixo a auga hai camiños e hai migrantes. Imos centrarnos especialmente pois nun caso particular que chegou aí uns anos ás nosas augas e grazas á tecnoloxía aportando a oportunidade de ter a experiencia do que é somerxerse nas augas galegas cunhas lentes de realidade virtual. Cantos camiños nos percorren ou por cantos camiños somos atravesadas. Cantos temos que viaxar para chamarnos camiñantes e cantos camiñamos ata coincidir. Pregúntome todo isto mentres observo as miñas compañeiras de viaxe desenvolver as actividades que forman parte deste proxecto máxico. O Efímero en castelán, Xacobeo en galego, Experience en inglés. E como se xuntan unha eslovaca, unha mexicana, un chileno venezolano, dúas viguesas, unha coruñesa e un peixe migrante? Pois invocando do mellor xeito posible a casualidade, ou sexa, buscándoa. ¡Eso es el faro! ¡Vamos! O faro de Fisterra, un dos puntos finais do Camiño de Santiago, foi o inicio da viaxe que percorremos de mar a terra guiadas por historias de migrantes. Efímero Xacobeo Experience é un proxecto multidisciplinar por definición, un conxunto de actividades sobre os valores do camiño como punto de encontro entre persoas de diferentes países, culturas, necesidades ou preocupacións. A presentación en Fisterra foi a primeira que fixemos. Un pouco a inauguración, a ver que tal sai todo. I think it was really nice. As a first experience that we got to know each other as a team was very interesting because we had to improvise. Sacar as cousas afora, non? Para que sexa máis visible a xente, facelo tamén máis accesible. En canto a xente asoma e ve o que hai, quedase. Que a lingua non foi unha fronteira, non detivo a mensaxe. With the illustration of the Faro de Finisterra, I think it was quite magnetic for the children. Nos preguntaban polos sons baixo a auga, non? Que se escoita cando se está aí? É unha pasada poder metelos nese mundo, leválos con nós de paseo polo fondo do mar. E chegamos a Muxía, fin do camiño tamén e reinicio para nós. Comezamos a xornada
cun pequeno paseo pola contorna do faro, o santuario da Virxe da Barca e os seus arredores. Desta volta optamos pola Oficina Municipal de Turismo e a Biblioteca, que cumpriron amplamente as nosas expectativas. ¿Ves nítido? Qué guapo, ¿no? Sí, veo bien. Justamente aquí adoitaba o meu avó tocar na banda de música. Trece grados, an experience that connects passion for marine world, modern technology, excellent storytelling. O monólogo de Sara a min encántame porque aínda que fala de cousas concretas e cotiás, o que lle dá a nivel emocional moita forza, non deixa de ser un discurso e unha reflexión universal. O que Nina fai é facer complicidades. Gústame ver como as persoas adultas achéganse, emocionanse ao colocar o peixe na obra. A nosa terceira parada foi Negreira. Neste caso, ubicámonos na entrada do auditorio, o que nos permitiu poder recibir as persoas que foron achegándose con moitísima curiosidade. Nesta parada visitamos os arredores do Pazo de Cotón, onde tamén se atopa o monumento ao emigrante. E tivemos a oportunidade de visitar Ponte Maceira, un lugar máxico. A penúltima parada foi Dumbría. Comezamos visitando a fervenza do Ézaro. E máis tarde puidemos gozar da escultura do Wagner e coñecer a historia desta lenda sen parangón no camiño. A ver cómo me queda. As actividades desenvolvéronse no albergue do Conco, onde nos acolleron con moitísima amabilidade. Temos que agradecer sen lugar a dúbidas toda a colaboración que recibimos en todas as paradas do noso camiño, pero especialmente as persoas que foron un pouquiño máis aló para facernos sentir como na casa. Guay. O efímero Xacobeo Experience chegou a Compostela na súa última, pero agardamos que non derradeira parada. Coa colaboración, neste caso, da Cooperativa do Mercado de Abastos de Santiago de Compostela e, como en todo o traxecto da Xunta de Galicia, a outra vez da convocatoria O Teu Xacobeo. Rematamos este camiño de mar a terra. E así, deste xeito, foi como tentamos achegar as migracións humanas, pero tamén do mundo animal,
a todos e todas aquelas que participaron desta experiencia única. Pois acabamos de rematar aquí a última función en Santiago de Compostela. Penso que foi moi enriquecedor. Sempre nos atopamos con público distinto, con espazos distintos. Foi un luxo ese facer piña e tirar para adiante con moita ilusión cada día, verdade? Overall, maravilloso. I truly enjoyed. I think this was a very original, unique experience I never had before. I think it just proven that people from different parts of the world can come together, not knowing each other, and unite in such a beautiful experience over the last few weeks. It's something that I will remember forever. I feel extremely inspired. In the case of 13 Grados, how much effort, how much love and commitment they give into their work. And with Sarah and her monologue, she always managed to transmit the emotions. And I always end up with some, at the end, a tear at the corner of my eye. This is magical. How she's doing, I don't know, but it works. Eu quedome con esa complicidade que fomos quen de crear e que deixa unha actividade que non só é moi especial polos contidos que podemos ofrecer a xente, senón polas redes que tecimos entre nós. Pois eu logo de rematar a miña licenciatura en teatro e en interpretación en México, veño ao Estado español a Barcelona a estudar un posgrado en artes escénicas. A miña parella mexicana ven de visita e di, eu sempre quixen coñecer Galicia, coñecer as miñas orixes. Vimos a Galicia dende Barcelona, entramos a casa que ficou abandonada, que a súa familia deixou para emigrar a México, e el quedou fascinado coas montañas, coa xente mesmo. El dixo, eu quero ficar aquí. Eu rematei os estudios en Barcelona e movémonos a Galicia. Tende ese refuxio e a partir da miña experiencia migratoria, de tamén porque nese período quedei en situación irregular, que empezo a escribir sobre migración e un pouco tratar de trasladar a miña experiencia de xeito que a xente de aquí poda relacionarse empáticamente un pouco cos temas de migración, alén dos estereotipos e do que den nos grandes medios de comunicación sobre os migrantes. É así como xorde Raigame. So the truth is that up until coming to Galicia, I never considered myself to be a migrant. I lived in different countries before. It was never planned out before, but it just happened. To be honest, I did not realize this a label that I am carrying now and that I'm representing. And it definitely gave me a new perspective. Here in Galicia, I must admit that it was, and it is the most difficult so far, but at the same time it's the most exciting because Galicia has so much to offer. People are so welcoming. Also being a mother, I'm exploring a new world, my own internal world, and at the same time looking at it through the eyes of my daughter, who, as a result of me being a migrant, being a person that is curious, always looking around and searching for some new dimensions in the world, she is the outcome of it. She's a child of people of two different nations. I really hope that for her and for her future, it's going to be a feeling of richness and the possibilities. To be migrant, it has all different kind of facets, and this is it. It's colorful, it's joyful, it's beautiful. Tratábase precisamente de xenerar un espacio onde falar das migracións, eses diferentes tipos de migracións que pode haber, como no caso do noso protagonista, o peixe porco,
que ven pois un pouco forzado por ese cambio nas súas condicións de vida, non? A temperatura da auga ali cambiou, entón el viuse obrigado a vir un pouco ao norte. Pareceme moi enriquecedor coñecer as propias historias de migracións e de viaxes das compañeiras de traballo, non? E ver o que supuxo para elas. Todas as cousas positivas que ten o poder migrar e pertencer a diferentes lugares, pero tamén os aspectos máis negativos e máis duros aos que te tens que enfrentar. Esas realidades de persoas que veñen, que teñen que estar 3 anos sen poder exercer ningún tipo de traballo polas condicións as que se lles obriga a estar aquí, non? Eses sinsentidos burocráticos. A ver, meu pai non é galego. Pero bueno, é de Extremadura. Hai certas cousas que o relato de Sara, por exemplo, fíxome reflexionar, como é o tema dos espacios, non? De como abandonas moitas pezas cando saes da túa vila na que vives para marchar a outra, e aínda que, bueno, no caso de meu pai sí que todos os anos volvemos, non? Esa distancia da familia que moitas veces pode ser complicada, cando suceden cousas, evidentemente, que che gustaría poder reducir esas distancias no momento, pero a distancia está aí. Entón, pois, bueno, sempre é algo do que aprender e reflexionar. I don't think it finishes here. I mean, we created friendship. Sabemos que oímos botar de menos. Penso que esas ligazóns entre as persoas que se forman tamén é unha historia moi bonita de contar. A da tarta de queixo. A de buscar por todos lados esas tartas de queixo, de posta. Alguén cantoume unha vez esa de tantos siglos, tantos mundos, tanto espacio e coincidir. Eu engadiría e recoincidir, pero iso é outra historia. Do mar a terra, inicio fin ou fin e inicio, tivemos a sorte de atoparnos para mesturar o camiño coas historias de migrantes. Eu que non son nin fun migrante, aínda que leve incorporada a morriña de serie, ao máis que cheguei foi a ter asento na primeira fila da historia do meu compañeiro de vida. Todas somos migrantes, de algún xeito, sí, coa empatía ou dende a historia familiar, pero ser migrante en primeira persoa é unha experiencia que só se pode transmitir agardando que do outro lado se reciba o sinsentido que moitas veces rodea os tránsitos humanos. Ningunha persoa é ilegal. Estamos feitas dos camiños que compartimos e é moi importante aprender a camiñalos xuntas. Efímero non pecha as portas porque sempre estiveron abertas, así que agardamos convocarvos para unha nova edición na forma que sexa.